O PP de Boiro afea ao Concello o estado de deixadez do municipio. Sinalan os populares a mala xestión do goberno local á hora de xestionar o patrimonio e os fondos públicos logo da recente suba do IBI. Pérgolas a medio arranxar, vertidos de lixo ou pistas deportivas en mal estado son as denuncias do PP de Boiro sobre o mal estado do patrimonio urbano. Sinalan así ao Concello como culpables da deixadez xeral do municipio por mor da súa mala xestión. O lugar escollido para facer estas reclamas foi o Parque da Cachada. Dende alí sinalaron o principal punto de acción que os populares afirman debería tomar o Concello, o arranxo da pérgola. O posible perigo para os nenos e nenas ou o risco de derrubamento son os argumentos empregados polo voceiro para exixir a reparación definitiva. Un claro exemplo é esta pérgola que temos a nosas espaldas, que fai máis dun ano foise retirado parte da madeira porque estaba podrida, levaba moitos anos feita e tal, e un ano despois está apuntalada con riesgo para que calquer cativo poda acceder aí, bueno, pois nun descuido dun pai ou demais, e que hai un accidente. Un ano despois, cal é a razón para non ter reposto esta pérgola, por non darlle a seguridade que merece esta pérgola? Iso que ten que explicar o alcalde, non? Parece que o interés xeral do alcalde resúmese única e exclusivamente no seu soldo e no dos seus compañeiros. Por que non se cambian estos travesaños? Vai alá un ano. Nos denunciamos que hai un problema económico, non se pagan os provedores e os provedores non sirven. As pistas da Negral son outro dos lugares onde os populares poñen o foco. A retirada das pistas de skate ou as deficiencias nos accesos aos campos de tenis e de fútbol son as dúas principais denuncias do PP oirense. Los temos aí abaixo as pistas da Negral. Fai tamén aproximadamente un ano retiráronse parte dos saltos do skatepark, unhas pistas que eran moi utilizados por nosos xóvenes, por nosos cativos, non se han reposto. Non hai interés xeral en repoñer eso para nosos rapaces. Cal é o interés xeral do alcalde? Dice, eso sigue sin repoñerse. As cousas cada vez están a peor. Non se repoñen as cousas, non se manteñen, etc. etc. Temos tamén as pistas de abaixo de tenis e de fútbol sala. O que é o vallao, tal, as portas é que nin pechan. Cada vez que os rapaces xogan ao tenis ou ao fútbol, acaban as pelotas pois ou abaixo no prau que hai abaixo ou arriba na carretera e tal. Eso é necesario que se faga mantenimento e con responsabilidade para os nosos cativos. Próximo a esa zona, García Dieguez afirma que unha das máquinas barredoiras municipais está vertendo o lixo recollido na entrada do parking da Negral. Xunto a isto, o voceiro popular sinala tamén unha das barandas nas escaleiras de acceso á Casa da Cultura na Cachada. Denunciábamos unha serie de vertidos nos depósitos de auga do Boiro de Arriba e se nos negaba que era falso, que non sei que. Bueno, pois outro vertido máis. Se alquila unha barredora que está recollendo unha serie de materiales que hai polas distintas calles de Boiro, tanto de Escarabote como de Cabo de Cruz, e en vez de leválas a un punto limpo ou a un sitio para hacer compostaje deso, se están vaciando ese vertido de eso que se recolle polas calles, se está depositando en frente da entrada do parking da Negral. Esa é a realidade, a deixación é total e absoluta por parte deste Concello. Temos a barandilla aí diante da parte de atrás aquí do Centro Social da Cachada. Lle faltan 2 travesaños de pedra. A que espera? Pregúntase así o popular cal é o interese xeral do alcalde. Dende os populares afirman que o Partido Socialista da Vila só busca rédito económico do seu paso polo goberno e non mellorar a calidade de vida dos veciños. Cal é realmente o interese xeral do señor Martiño e do Partido Socialista en Boiro? Deixar que todo caia? Deixar todo por manga por ombro? O único interese xeral foi que en 20 días aprobou o seu sueldo? A ver se ten interese en xeral e manter o que se fixeron os restos dos gobernos que pasaron polo Concello. É importante facer cousas novas. Sí, claro que é importante, pero máis importante manter o que está feito. Está todo deixado da man de Dios. Sobre isto, García Dieguez afea a recente suba do IBI logo de ser aprobada no último pleno municipal. Chama así a alcaldía a xustificar este aumento dos xuros, salientando que o rexedor busca con isto incrementar os salarios da corporación municipal.
subida de impostos que vamos a pagar entre todos. A mala gestión deste Concello económica e que ainda por riba non repercute en servicios e no mantenimento do que hai no pueblo, non sabemos en que se vai usar. Para festas, para contratar a Camela por cantidades desorbitadas, para traer tributos polo triple do que valen. Para eso, non. Usted justifique por que sube os impostos. Pois mira, sube os impostos por unha cousa moi sencilla, por súa mala gestión. Outros xa gobernamos en situaciones máis complicadas que as actuales económicamente, e non tuvimos que subir os impostos. Usted está subindo, e cando ten que darlle algo aos seus traballadores, como é o tema da RPT, lle nega o pan e a sal.